Buenos días, gracias por venir. Tengo unas preguntas para pa ti. ¿Con cuántos años empezaste a ser director? Pues con 19 años, fiz en a miña primeira curtametraxe. Chamábase Hai que joderse. ¿Cómo te sientes cuando escribes o guión dunha película? Pues síntome ben porque intento sacar de dentro todo o que me interesa contar das historias. Entón é un proceso creativo moi interesante. Ás veces é duro, porque é un traballo duro, é moi exixente, pero é bonito. É sempre moi complacente. Que vais facer en Londres? Pois imos poñer a película, os fenómenos, no London Spanish Film Festival. Cal foi para ti a mellor película que fixeses? Pois, creo que a mellor película que fixen foi Os fenómenos e Encallados. Son dúas películas moi diferentes, unha película grande, outra unha película pequeniña, moi diferente, unha visión moito máis compartimentada das cousas, pero moi interesante tamén. Cantos cartos costou? Pois, Os fenómenos costou 1,5 millóns e Encallados 90,000 euros. Canto tardaste en terminar a película? Pois tardei en terminar as dúas un ano longo. Estirouse bastante no tempo todo o proceso de postprodución. Dende que empecé a escribir o guión, os fenómenos foron